Ola a todos, son Inés Lefaz de terceiro SOB e hoxe vou falar sobre o libro que elixín de Eva Mejuto que se titula 22 segundos. E agora vou resumir un pouco a historia. Vale, pois o protagonista do libro é Alex, un rapaz trans que narra en primeira persoa o seu proceso de descubrimento e aceptación da súa identidade. A novela estruturase en 22 capítulos curtos, chamados segundos, que representan momentos clave da súa vida. Dende pequeno, Alex, que antes era Xela, sentía que non engaixaba co rol que lle asignaba. Non lle gustaban os vestidos, prefería o chándal, o pelo curto, xogar o fútbol. Pois a historia acompáñao mentres medra, entende quen é e decide compartir a súa verdade co mundo a través dun vídeo de 22 segundos nas redes onde decía: son Alex, un mozo transexual. Pois durante a historia vive moitos momentos importantes. A relación co seu avó, o apoio da profesora, o medo da nai, a amiga Ana, que algúns compañeros apoiaban, outros non. Pois todo isto constúe un camiño cara a liberdade e que se acepte il mesmo. Vale, agora vou dicir os personaxes. Alex, que antes era Xela. É o protagonista, o narrador, que é un rapaz trans que conta en primeira persoa como se sinte desde pequeno, o que lle permite ao lector empatizar con el. Logo, Ramón, que é o avó de Alex, é un home sabio, con mentalidade aberta e que apoia sempre e que lle dá os millores consellos. Logo, Adela, que é a nai de Alex, quéreo moito, pero ao principio custalle aceptar a súa identidade por medo ao que diga a xente. Ao longo da historia vai cambiando e aprendendo. Logo está Ana, que é a compañeira de clase e a primeira amiga de verdade de Alex. Alex aprende sobre o afecto, a confianza e mesmo o amor. Logo temos os personaxes secundarios que temos a Mari Carmen, que é a profesora comprensiva que anima a Alex a expresarse e mostrar tal e como é. Temos a directora do centro, que permite que Alex xoga ao fútbol cos compañeros recoñecendo a súa identidade. E tamén temos os compañeros da escola, que algúns apoian e outros non. Logo, o que máis me gustou da historia, gustoume moitísimo, unha das cousas que máis me gustou foi a maneira no que conta os capítulos curtos que fan que a lectura sexa máis rápido e emocional. Tamén me gustou a voz de Alex, directa, sincera, permíteche meterte na súa pel e comprender o que il sinte, e tamén o personaxe do avó, Ramón. Transmite moita ternura, sabiduría e o apoio fundamental para Alex. Tamén a mensaxe que nos transmite, respecto e liberdade, para ser un mesmo. Moi importante hoxe en día, sobre todo para a xente nova. Logo, o que menos me gustou da historia. Algunhas cousas pois parecen resolverse demasiado fácil, como se todo o mundo aceptase a Alex rapidamente, na realidade. E ás veces, pois, custa máis. Logo, nalgún momento, relaciona a identidade coa roupa ou os xogos, que se neno por levar chándal ou xogar ao fútbol, e se nena, pois, por levar vestidos e xogar con bonecas. E iso pode resultar un pouco confuso. Logo, o que cambiaría da historia, pois engadiría escenas con máis conflicto para que fose máis realista. Tamén ampliaría o proceso da nai para ver con máis detalle como evoluciona e aprende. Mostraría tamén máis perspectivas doutros adultos, profesores, veciños, para ver a diversidade de opinións e reaccións. O que máis importante me pareceu, a mensaxe principal, a identidade, que está no sentimento dentro, non no que nos demais nos ven por fora, a relación co avó, que é clave para que Alex teña valor para mostrarse como é, o momento do vídeo cando Alex di: son Alex, un mozo transexual. Ese instante resume todo o camiño percorrido da historia. E logo, o menos importante que me pareceu foi algún detalle como a carta aos Reis Magos ou certas
escenas repetidas da infancia serven de contexto, pero non son fundamentais para entender a historia. Vale, este libro aprendín dil que cada persoa é diferente e ten dereito a ser quen é, que o apoio da familia e dos amigos pode cambiar a vida dunha persoa totalmente, que non hai que calar o que sentimos porque silenciarse tamén é unha forma de dor, que falar móstrase e compartir pode axudar a outras persoas que están pasando polo mesmo. Pois, iso é todo. A min a historia gustoume moitísimo e volvería a lela sin duda. 22 segundos é unha novela curta, pero moi intensa. Fala con claridade sobre a identidade de xénero, a familia, a amizade, a valentía. Alex é un exemplo de loita honestamente. A historia ensínanos a mirar máis alá das apariencias e aceptar a diversidade como algo natural, aínda que hai cousas que poderían desenvolverse máis. É un libro necesario, sensible e moi recomendable. E nada, hasta aquí o que me pareceu a min desta novela e moitísimas gracias.